Estou aquí en Vigo, no Monte da Guía, porque quedei con Yumi. Yumi é unha cosplayer de Vigo que me vai ensinar a como transformarme en friki. Ou dos disfraces, ou de... Os que xogan o rol, os que se poñen espadas, non sabes? Que van con as orellas e... Poño. Hola. Hola, Yumi. Yumi ou un elfo? Yumi. Contame un pouco, estou un pouco perdido, porque quedamos aquí neste bosque, ti así vestida, que eres ti? Eu son unha cosplayer. Unha cosplayer. Isto que levas en riba, nós chamámoslle un disfraz entroido, non? Pero non é un disfraz entroido. Non exactamente, porque é algo máis enfocado a películas, anime, manga, videoxogos. Que isto de que vas vestido? Vou de Zelda de Breath of the Wild. Podemos repetir para... Zelda de Breath of the Wild. Zelda de Breath of the Wild. Iso que é? O último videoxogo da franquicia Zelda de Nintendo. Desde fora o que se ve a xente, a imaxen que ten dos frikis é de xente como con fixo aquí na gafa, en plan, con problemas de integración. Eso é verdade ou que? Non, para nada. Para nada. Non, nos estamos moi integrados na sociedade. Perfectamente. Ninguén dase conta de que somos frikis en realidade. Non, ninguén, non? Non. Estos son os teus dominios, non? Sí. Ti andas así, cando vistes así, andas polo bosque. Sí. A ti non te gusta que te chamen friki? A min sí, por que non? Eu son friki. Pero gustache como definición, a ti preguntas, te dices, son unha friki. Digo, sí. Xa o aceptamos, non? O aceptamos. E ti, como boa cosplayer, eres fan de Xapón. Sí, obviamente. Obviamente. E como fan da TVA Que con fan da TVA tamén. Doraemon ten un peto máxico. É unha cousa que teño que aprender, sí ou sí, porque seguro que te podes axudar a falar algo de xaponés, non? Sí. Sabes xaponés? Sí. Pois dime algunha frase en xaponés, algo que poda dicir eu para chegar a un grupo de cosplayers e que pensen que eu son un friki tamén. Omae wa mo shindeiru. A ver, un momento. Omae garu... A ver. Omae wa mo Omae wa mo shindeiru. shindeiru. Omae ga mo shindeiru. Sí. E eso significa? Ti xa estás morto. Pero, este é o humor desta xente. Omae wa mo, O meu amor, omae wa mo o meu amor, shindeiru. shindeiru, que es... a tomar por saco. Ben, o que teño que aprender eu neste programa é a transformarlo nun de vos. Pero vexo que vai ser un pouco complicado porque eu non teño absolutamente nada destas maravillas que tes ti. Pois non teñas problema porque teño eu aquí. Vai ou non vai? A ver, penso que... A ver, creo que máis ou menos vai. É que isto non é tan fácil, Yumi. Non, non é. Isto que me puxaches de porteiro de hockey, que... A ver, imos isto ben. Isto do ollo é normal. De que me estás poñendo Coldplay? De Link. De Link. De Link. Non. Que fado? Este por embaixo. Este por embaixo, así. Este por aquí. Este por aquí. Non ten moito xeito isto, como é isto? Este por aquí. No. Deixa. Este é quen é Link. Link é o personaxe de Zelda. O que ten que salvarme a min. Cando estou este é unha... Venga, ao que te teño que defender eu a ti. Sí. E ahora que fago? Pois agora vou te maquillar. Maquillar. Eu estou mirando así fascinado porque estás me hipnotizando con eses ollos que tes. Que pasada de ollos. Mira de aí que ollos ten. Ti encontras estes ollos así un día quedas loco de todo. Si son de plástico. Bueno, como tes que quitar a magia a todo. Pois eu sei facer outra magia. A ver, A cal. magia da televisión. Sí. Sí, podo facer así un chasquido de dedos e estou maquillado xa perfectamente. Pois estásme a forrar traballo. Prefires que fagamos? Sí. Vai, pois valo facer ti. Vou contra a 3 e faz así. Ok. 1, 2 e 3. Non pasou nada, pero dalle un pouco máis de forza. A ver. 1, 2 e 3. Oh! Que barbaridade, que capacidade. Ai, non. Xa estou. I know. Ves, esa cosa, I know. Ai, non. Xa estou. Xa estás? Xa me sinto... Sí. Mirad para aquí, rapaces. Dios, dame ganas de escapar polo bosque. Pois toma. Isto que é? O escudo de Ilian, Escudo? Ilian e a espada maestra. Bueno, ahora dime que teño que facer con isto. Unha fraseciña, que diría el? Ha? Hat! He? Hey! Hey! Ai, fai así? Sí. Pero eso como un tío meu que fai... Nania! Adiós! Alma vai a Madrido! É que Link é galego. Como que Link é galego? Link é galego. Onde sacas ti que Link é galego? Porque ten un sacho. Pois eu teño unha espada. Non, Link ten un sacho. O sacho maestro. Tres patas. Pero me gustaba máis espada, Yumi. Non, o sacho. Pero isto
para protexerche das silvas. Si, daquelas E dos silvas. toxos. E teño que ir cun sacho. Sí. O sea, todo este rollo das orellas para ir cun sacho. E que se supón que teño que facer con isto? Hat, hat, heia! ¡Ay! ¡Ay! ¡Hía! Parece que estou estreñido, coño. ¡Ay! ¡Hía! ¡Haya! Ánimo, Link, dai aí! Pero mañana pa aquí que ti, quando sagas patar, vai todo, vai facer a cosa, padre. Hai xente que non ando con estas orellas, con estas orellas coita todo, mira pa aí. Coita. Ando por aí para arriba, que non mando ben xente para outro sitio, Amba, hoi, hei, ela hoi. Amba, parreado, é así a historia. Sí, Vale. ti dalle aí, o sacho. Hoi. Hoi. Moito me gusta a mí esto do cosplay, Aquí estamos en Ourense para rematar de coñecer o mundo friki. E dixéronme que tiña que traer unha baralla para xogar a partida. Pero non sei que será. Tute friki, a bifrisca, non sei. Imos ver. Vamos ver aquí. Hola, boas. Miguel, Sí, moi bo día. bos días. Eu viñen a xogar a partida. Dixéronme que trouxeron a baralla para xogar a partida con... Pois o mellor unha parecida a esta. Pero isto non ten copas, nin bastos, nin nada. Non ten deso. Miguel, e ti dicías que aquí había moita xerga. Por exemplo, esta primeira carta que ves é o que chamamos terras. Con tierra básica, isla. Úsase para sacar maná. Non é dese. No. E isto porque onde estamos ahora mismo? Pois ahora mismo estás nunha tienda que se suelen chamar frikis, que se chama El Octavo Pasajero. Ti, Miguel, consideraste un friki? Claro, Desde xa desde pequeno. pequeno apuntaba maneiras, entón xa non... Como son as maneiras dun friki? Pois a maneira Saíches dun cunhas friki... espadabaxas. Non foi... Hai algúns que sí, pero non foi o meu caso. O meu caso foi que me empezou xa desde moi pequeno a gustar a literatura. Con Tolkien, con tema Señor dos Anéis... E ademais de cos xogos de cartas, aquí facedes, eu sei que hai xogos como de mesa, dos que... Sí, claro. Con pequenas figuras... Isto é Wargaming. Wargaming. Sí. Sería xogos de guerra. Xogos de guerra, sí. Isto que temos aquí, estes bonecos pequenos. O clásico Warhammer Fantasy. Vale. Clásico Warhammer Fantasy para vos. Para vos. Porque nós, a visto de Warhammer Fantasy, digo, eu vexo aquí, a mí disme que o Señor dos Anillos non ten nada que ver. Tamén hai. Tamén hai. Tamén hai. Como é o mecanismo das figuras? Cantas figuras podedes ter vos na casa, por exemplo? Unas 800 figuras na casa. Casi tes que ser ti para entrar as figuras. Pouco lles falta. E como xogades a isto? Cada figura ten un valor de momento. E claro, ti en base a ese valor, as figuras vas movendo. Ebe Miguel trae un metro. Un metro. Sí. E o metro para que é? Ti sabes que esta figura move 6 UMs e calculas desde o seu frontal e movelas a 6 UMs. A ver, a min está mal, pero de acción non é Wolf, isto, non? Bueno, É que me parece complexo tanta cousa así, porque non é máis cómodo, non sería máis como collelas e facer ti, va, coller outro. Bueno, eu xogaría así, non é máis... Non é o correcto. Xa, máis, non é o correcto. Nunca estou no correcto. Bueno, pois eu quero que me ensinedes a batallar con isto, que é o primeiro que teño que facer. Onde está o meu guerreiro encima dun dron de plaga? o primeiro que hai que facer normalmente é preparar as propias miniaturas. Sí. Vamos a empezar aprendendo a pintar unha destas miniaturas. Estás de coña. Non. Pero como pintar eso, Wolf? Con moita calma e moita paciencia. Pero aparte isto que me destes aquí, que é? É un aldeano. Non me dades un dron de plaga con espada, dadesme un aldeano que berra e escapa. Hai que ir pouco a pouco. Eso de por aí, perfecto. Bueno, pois nada. Tes que decidir por onde empezar. Pois por Normalmente o que a xente empeza é pola pel. la pel. E que me estades me mirando, que dame medo, Esto, vou medir como medides vos para que vos... Deixes o metro. Ui. É o mellor que ides ver na vida, isto que estou facendo. Non o dudo. No, xa verás, é impresionante. A mirada parece que está diante de ti e te está dicindo, por favor. Xa veredes. Eu creo que xa está, rapaces. Eu estou supercontento, A ver, dademe o veredicto. Para min é brutal, Na vida bichedes unha cousa así,
Hombre, para un ataque zombie está bien. Como un ataque zombie. Sí. Pero non estaba facendo un zombie. Pero fame tiña. Non compredo ese meu arte. E de pa aí que vos vou poñer a andar de verano. A guerrear! Espera un momento, vou poñer cómodo. Porque isto vai pa largo. Vale. Rapaces, imos quedar aquí. Veña. As imaxes que van ver a continuación poden danar algunha sensibilidade. Iso sí, calquera semellanza coa realidade é pura coincidencia. Vamos. Sí. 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 Está grabando, amigos do meu canal, son Calmer Club 62. Hoxe imos facer un tutorial do Street Fighter 2 de como fazer Hadoukens e Papapukens. Se vos gusta, deixadme no casetín de abaixo os vosos comentarios. Se queredes trucos de Fortnite ou outros xogos, LOL, mira que boca seca. Que boca seca, porque levo 17 horas xogando sen parar a Game Boy. O Tetris. Boca seca. Boca máis seca. Oh my gosh. Oh my lol.